Programa ofrecido por... Marta adquiere su nuevo coche en concesionario por 17.000 euros. Fin de la historia. Marta adquiere su nuevo coche en Marcos Landín por 7.500 euros. Decide salir a estrenarlo. Por el camino, recoge a un joven empresario en busca de socios capitalistas. Ve una oportunidad e invierte. Marta escribe su propia historia porque adquirió un coche al mejor precio y con todas las garantías de Marcos Landín, para que comprar un coche sea siempre el comienzo de la historia. En Perfilcrom dispomos dun amplo stock de pratos de ducha, mobles, griferías e accesorios para crear o teu baño. Modelos modernos, mamparas en perfil e pratos baixos para máis comodidade. Fabricamos a medida e garantimos repostos para todos os produtos. Se queres cambiar a bañeira ou reformar o teu baño, consúltanos. Perfilcrom, Grupo Distribunosa, todo o que necesitas pro teu baño. Festeiros e festeiras, van vivir connosco unha das romarías máis antigas de toda Galicia e tamén unha das máis coñecidas. Atopámonos en Boiro, en San Ramón de Vealo, unha romaría para eles e sobre todo para elas, porque moitas mulleres van pasar por aquí nesta última fin de semana de agosto para pedirlle a San Ramonciño un filliño. Así que vivan todos os monchos, todas as monchas, todos os ramóns, todas as ramonas, vivan todos eles e vostedes. Queden connosco para gozar do mellor deste programa, desta romaría, e aquí arranca un novo De Festa en Festa. Aquí hai que vir a pasalo ben. Que maravilla, vimos todos os anos. O San Ramón é a mellor festa de todo Galicia. Por que vimos a San Ramón hoxe? Porque viví toda a miña vida. Toda a vida, Eva vindo. Sí. Vostede non lle pedirá algo? Eu lle pedille sempre. Como digo outro, salud, dinero e amor. E San Ramón sabemos se é moi milagreiro ou non? Sí, é milagreiro. Niño que eu ofrecín cando nasceu. Sí. Sí, eu vim para a promesiña a traello a San Ramón. Iba a dicirlle eu, e San Ramón é milagreiro ou non é milagreiro? É milagreiro, sí, señor, hai que ter fé. Todo canto lle pides, concédete. Hai que ter fé. Se que teña fé, concédelle as cousas. Vostede leva moito tempo vindo aquí a San Ramón de Vealo? Sí, son daqui tamén. E veño sempre a San Ramón. Todo canto lle pidín, todo mo concedeu. Cantos anos leva vindo? Eu levo vindo aquí por menos 30 anos. Eu agora veño cos netos. Eu fixen que o noso meniño estuvo na incubadora, moi maliño, ofrecino 3 San Ramón. Unha veliña tan alta como ela, e unha misiña. É así. E consideramos, estamos aquí.
Le he tenido mucha fe a José Gregorio desde hace muchos años. Fue un buen doctor, nació en Trujillo, Venezuela, y todo el mundo lo venera. ¿Ustedes venden de Venezuela? Sí. Aquí a San Ramón de vivo expresamente para... No, yo vivo acá en Noya, sí, pero la devoción de San Ramón es de José Gregorio, disculpe, sí. Porque la fiesta es de San Ramón. José Gregorio es el patrono de todos los venezolanos y de mucha gente de otros países. Entón, e tamén de Colombia, porque soy colombo-venezolana. E xuntáronse, imagino, vostede non vería sola, viu coa familia? Aquí vine con mi esposo, que lo conocí en Nueva York y decidí casarme acá en España porque es muy lindo. Y me gusta, como soy muy católica, me gustan los santos y por eso cargué a José Gregorio Hernández. Dicíame vostede, José Gregorio Hernández, é moi milagreiro ou non é moi milagreiro? Sí, hace muchos milagros. Por exemplo? Bueno, pues cuando yo fui a dar a luz la primera vez, cuando tenía 17 años, me pegué a todos los santos, pero al final le dije, José Gregorio, tienes que ayudarme, y el parto me fue muy bien. Pois da Pobra do Caramiñal. Da Pobra do Caramiñal, aquí a Boiro, San Ramón de Bealo, por que razón? Pois nada, por comer cos familiares, estaremos todos xuntos. Dende canto tempo veñen aquí esta... Todos os anos. Todos os anos. En algún momento pedimos ya algo a San Ramón? Bueno, habrá que pedir salud, que é o máis importante, non? San Ramón é milagreiro ou non é milagreiro? Pois polo que me din, sí. Polo que lle din, conoce algunha anécdota? Os meus fillos non lles pidín agora. Que hai xente que lle pide que os ten. Que está moitos anos sin eles e lle pide os ten, sí. Sí. O sea que milagreiro, De Rianxo, aquí a San Ramón de Bealo, por algunha razón? Fai 35 anos hoxe que tuve un fillo. E pillo a pedir a... Sí, veño a dar as gracias. Sí que é milagreiro, por todo, por ser todo que lle pides. Vostede coñece algunha outra persoa que tamén lle viñese aquí a pedir? Conozo a moitas, pero ahora mismo non che sei dicir. Eu veño porque se chámame Ramón. Porque vostede chamase Ramón. Como son de Noia, a estar aquí vimos todos os anos. E quedalle pretiño. Todos os anos últimamente, Ahora que me jubilei, que antes estaba no mar alá adiante por eso. Que vai dicirlle eu, por que lle puxeron Ramón? Iso cousa de meus pais, carallo. Porque tiña meu abuelo. Meu abuelo era Ramón. Como se celebra un día como o de San Ramón? Vostede que Ramón? Eu celebro, sempre vimos aquí todos os anos. Bueno, somos que son de Noia. Non é tan lexos. E vimos aquí sempre, nós somos moito de parrandada por aquí adiante, no verán adiante. Nós vivimos en Noia, pero os fillos maiores, agora é unha mala muller. San Ramón é milagreiro e máis é moi farturento. Farturento por qué? Moi farturento, porque eu vin ca miña nora a pedirlle un neno e doulle dous. E rise, quedou servida. Moi farturento. Ahora que Dios lle dé a salud e que Dios nos los empreste, que son moi bonitos, son preciosos. Algunha outra persoa que coñece que tamén lle villera aquí, porque por aquí ven moitísima xente, moitísima xente. A ver, a xente que está embarazada principalmente, ven, a pedirlle San Ramonciño, todo sale ben. Bueno, todo sale ben, non sempre, pero... Tomamos madeira, como se é verdad.
eu tuve 7 nenos. Guapos todos eles. Moi guapos. 4 como 4 capitáns. E 2 nenas como 2 cadetes. Pero bueno, do primeiro non o conto porque xa nasceu como nasceu, pobrín. E nunca vin aquí. Pero agora vi moitas veces e máis non estaba embarazada, que me gusta vir. E agora viñamos polo do club. Viño porque teño aquí uns amigos, estuvemos juntos en Suiza, estamos pasando aquí as festas con eles. Vostede iba a dicir eu, San Ramón e Milagreiro, non? En Milagreiro para as embarazadas. E por qué? Bueno, porque é un santo que se lle ten moita devoción. Pero vostede coñece algunha anécdota? Eu teño unha netiña. E pediulle? E pedinlle. E saiu todo ben? Todo ben, e que Dios la guarde. Grazas a San Ramón. Gracias a San Ramón, e a ti tamén. Por que levamos a San Ramón? Por unha ofrenda. Bueno, que todo sala ben. Vostede está embarazada? No. A unha... Ofrenda próxima. Vostede de onde? De aquí, de Bealo. Moitos anos vindo aquí a San Ramón? Sí, sempre, de toda a vida, sí. E esta é a primeira vez que fai a ofrenda? Sí, é a primeira vez que o levo, sí. Atopámonos con Francisco Pena, que é o sacerdote da parroquia de San Pedro de Bealo, donde se atopa o santuario de San Ramón. Quería preguntar, como é un pouco esta festividade de San Ramón de Bealo, toda a devoción que está en torno a este santo? Según contan, nunca se deixou de facer. Ininterrumpidamente. Ininterrumpidamente. Sempre hasta nos tempos difíciles, por exemplo, na guerra ou así, facían esta festa. E un pouco en que consiste, quero decir, a procesión, a romaría que congrega tanta xente, porque temos entendido que San Ramón de Bealo é o santo para as persoas embarazadas. As embarazadas, máis para o parto e tal. Isto é a festa da vida. Por iso acude tanta xente. Acude moitísima xente. Hubo anos que, pero xa hai bastante xente. Hai 30 anos ou así, iba un pouco de capa caída, pero levantámonos outra vez e ora vai. Moi ben. Desde o ano pasado que estou embarazada. E todo ben? Saiu ben o parto? Sí, todo ben. E gracias a Dios aí a teño. O ano pasado que estaba embarazada e agora este ano a darlle as gracias porque saleu todo ben. Saiu todo ben, todo no parto? Sí, todo moi ben. E o ano pasado que viñeches por aquí para facer a procesión e para facer a ofrenda? A ver a misa, claro. Para, bueno, neno no, pero é unha nena maravillosa, moi bonita, entonces había que vir a dar as gracias. A min saloume ben, polo tanto, hai que ser agradecida. Atopámonos con José Ramón, que é o alcalde de aquí de Boiro, e ca concelleira de festexos e tamén de cultura, que é María Outeiral. Como é un pouco preparar toda esta romaría enorme que ven tantísima xente ata aquí? Bueno, pois a Comisión de Festas está encargada de todo, o Concello colabora no que nos soliciten, e como vedes o resultado pois é moi bo, hai un montón de xente que cada ano se anima máis, é unha festa que ten máis de 250 anos de tradición e queremos que siga así e que a xente cada ano se anime máis a disfrutar desta romería. Alcalde, como é
esperar que veña toda esta xente ata Boiro e tamén como é recibila e saber que van a estar aquí milleiros de persoas durante os 2 días da fin de semana, incluso máis. Sí, a verdade, para nós é un orgullo, a verdade que é unha romería moi devota e se conxuga moi ben cos devotos, cos romeiros, e a verdade que para nós é un orgullo, é unha festa que vai a máis, como dicía a concelleira, levamos máis de 250 anos e con continuidade e, bueno, que siga así, darlle máis continuidade, melloras. Este ano temos dúas melloras, que é o punto violeta e tamén a inclusión de rapaces con autismo o tema de sin música de 7 a 8 e, bueno, innovando e mellorando a festa para que sea todo un éxito. E, bueno, vemos que vai cada ano a máis e hoxe coincidindo con sábado e, pois, muitísimo máis, claro. Milleiros de persoas achéganse ata aquí, ata Boiro, para vivir o San Ramón de Bealo, unha romaría que data dende o siglo XVIII e que se celebrou ininterrumpidamente. Nos agora imos un sintre esa publicidade e a volta continuamos con máis ambiente festivo do San Ramón de Bealo. Patrocina Concello de Boiro. Hola, soy David de Jorge y os quiero contar que con las conservas de Bonito del Norte y los congelados de atún Campos vais a disfrutar de un sabor insuperable y una calidad superior en vuestras mesas. Con todos los valores nutricionales del pescado azul, los productos Campos te van a ayudar a triunfar con infinidad de recetas muy fáciles de preparar y para toda la familia. Conservas y congelados Campos, los comodines de la cocina. E aquí continuamos en Boiro, en San Ramón de Bealo, e nós que tamén seguimos no de Festa en Festa. Que tal aquí en San Ramón? Aquí moi ben, moita calor, moi ben. Estábamos buscando a praia, ainda non encontramos, pero, bueno, de momento ben. É mellor a praia ou aquí? No, de momento aquí, despois imos para a playa. Isto dura hasta que aguanta o corpo. Hasta cando vai durar o corpo? Hasta que aguanta o corpo, punto. A ver se aguanta esta mañá, por lo menos. Madre mía, ainda queda. Estamos empezando, sí. Viñeches pedirlle algo a San Ramón? Como? Viñeches pedirlle algo a San Ramón? Pidenlle algo a San Ramón, si pedimoslle o de todos os anos, pero de momento non nos tocou, non nos fai moito caso. De tu desprecio me río, de ti no tengo cuidado. De tu desprecio me río, de ti no tengo cuidado. Porque mi amor es como los tuyos. Moi ben, de vacacións. De vacacións estás aquí? De vacacións. Dende onde vides? Vimos de Francia. De Francia? Hai que ir quentando motores. Decía que failabas aí. É o entrenamento. É o entrenamento. Vamos quentando motores. Que che direu? Vides uns amiguiños, non? Todos xuntos? Toda unha tropa. Todo por aquí? Toda esta xente? Estamos todos, aproveitando San Ramón. Con este día que fai? Mellor na praia ou aquí? Aquí. Aquí, vale. Aquí sempre. Fixéchelo. Claro que sí, non hai duda. Moi ben, por moitas grazas. Gracias a vos. Tú que me haces tú sentir como una reina de placera. Es saber que tú me quieres y deseas. Te presumo como lo que te menciono todo el día. Te presumo para que el mundo sepa que eres mío. Vamos, Gonzalo. San Ramón natural a levantarse a mañá da tienda, estar aquí ao vermú e hora ir comer. Teño 47 anos. Os 47? En 47 anos creo que os 47. Os 47. Xa de pequeno pediron por ti e aquí xusto. Meteron a tella ali. Tus alas, déjame robarte un beso que te enamore y tú no te vayas. Yo sé que a ti te gusta que yo te cante así y tú te pones en el pelo.
facer de comer, a facer o pulpo, a facer a carne, o churrasco para darlle a xente de comer. Onde está o truco para que o polvo saia ben? O truco é na calidad, a calidad. O cociñeiro terá algo que ver, digo eu. Bueno, o cociñeiro ten o seu secretillo como a todos, pero esa é unha cousa que non se pode contar. O secretillo non se pode contar. Claro, é que se non se contaban os secretillos, pois xa non é secreto. Vai dicir eu, e o cociñeiro tamén probará o polvo, non? Claro que proba, claro. Proba e dá a probar tamén, 20 caixas de churrasco e un ritmo frenético, polo que miro. Sí. O cociñeiro tamén probará algo, o que? Máis tarde. Aquí comen que da gusto, ou non? Muy bueno todo. Sí. Todo muy bueno. Sardinas, pulpo. Esta é unha maravilla. Do que probamos, con que nos quedamos? Todo ben, todo ben. Sí. Bien, muy rico todo, está muy bien. Que probamos, que comemos? Comemos churrasco Sí. y pulpo y estaba todo muy bueno. Todo rico. Riquísimo, todo estaba muy rico. Preguntiña, agora haberá que ir a botarlle uns bailes, non? Para baixar, para facer a digestión, digo eu. La digestión, sí, un poquito. Non vai ser solo comer, ni por aquí, non vai ser solo comer. Ahí está. Que estamos probando aquí? Carne caldeiro, polo que vexo. Polvo, que tal? Ben. Sí. De momento ben. De onde vimos? Somos de aquí de Boiro? Sí, de Boiro. Comemos porpiño. No, sí. Moi rico. Iso sí, pero estes platos, aquí este plato non o venden, Empanada moi rica. Tamén trouxeron o plato da casa. Sí, ensaladilla. Claro. E xa pasan aquí o San Ramón. De onde son vostedes? Somos de Boiro, majo. De Boiro? De Boiro, majo. Cantos anos fai que veñen por aquí? Eu hai moitos anos. Eu tamén hai moitos anos. Dicimos a xente que se veña para aquí para Boiro, a festa esta ou non? Ai, majo, aí. Ten unha festa Porque fantástica. hai moita xente aquí, moita. De compañía e alegría, unha festa que reclama eso. Vides a San Ramón por algunha razón en especial? Polo meniño. Vides a pedirlle a San Ramón? Claro, salud e que venga bien. Dende cantos anos fai que vides? A primeira vez que vides? De toda a vida, sí. E isto de pedirlle é cousa túa? Dos dous, generalmente dos dous, a verdad. Esos dous da acordo? Sí. A ver, pero vexo que por aquí isto está todo baleiro, Porque somos xente de moita fame. Moita fame. Moita fame. Bueno, que tal estaba todo? Bueno, aquí sempre o San Ramón todo está maravilloso. Sí, dende onde veñen? Vimos de Rianxo. De Rianxo, vale. Moitos anos que veñen aquí a San Ramón de Vealo. Todos os anos. Todos os anos sen fallar ningún. Desde que trouxemos a muller preñada non fallamos. Porque viulle a pedir ela... Claro. E pediulle un varón ou unha nena... Eu tuve suerte e trouxen dous, macho e femia. Mira, un e outro. Por eso veño exigido. A colección completa. Claro, por eso veño exigido. Bueno, que nos gustou máis? O compadre trouxe unha sola cega, a ver se ven a siguiente. O compadre ainda está esperando. A ver se ven o neno, ahora. A ver se ven o neno agora. Veremos, a ver, Veremos o que pasa. Par de viños máis, se sabemos. Pedireu, con que nos quedamos entón? Churrasco, polvo? O pulpo é o de sempre, non falla. Todo o mundo di o mesmo. Home, claro, coño. Pero que ten? Pois que na casa non nos sale igual. Xa te de hostia. É punto pelota. Se na casa salira como aquí, non íamos comer aquí. Iso é verdad. Iba a dicir, ahora vai a ir a bailar un pouquiño para facer a digestión? Vamos ir aos cochitos de choque. Porque eu sou un espectáculo verme a min ali dentro dun. Angelitos non pedimos, angelitos. Por iso vim por aquí. Estamos fartos como a faroles. Eu é a primeira vez. A primeira vez. Quere dicir... Unha chavala, que me parece que moi noviña e tal, se vai moitos anos. E viu por pedir algo aquí en concreto a... Eu non, porque eu só levei. Xa foi co paquete. Iba a dicirlle eu, despois haberá que ir a bailar un pouco, non? Para facer a digestión. Bueno, pois depois de que comemos, amigo... O home fala menos, porque se está a muller non pode falar ele. Hai que deixar.
Este xoves que estamos por aquí probando o polvo. Que tal? Ben, está ben. Nada máis que comemos o pulpo porque despois hai que xantar en outro sitio, na casa duns familiares. Espera. E aquí vimos a tomar así... Aquí tomar unha tapiña, comprendes? Bueno, moi ben. E despois vamos tomar aljaga dos De onde veñen? Vimos de Noia. De Noia? Sí. Son... veñen normalmente aquí a San Ramón de Bealo? Sí, todos os anos que podemos. Todos os anos que podemos. Fixeron algunha vez algunha ofrenda ou algo? Veñen porque eu máis ben dar gracias porque tuven 4 partos e os 4 foron maravillosos sin pedir nada. E máis ben veño dar gracias, é por devoción. E a gozar da festa. Hoxe veño pedir porque teño unha filla que está así a medias e tuve moitos problemas para ter e hoxe veño pedir por ela. E se sale, pois que veña con ben. Pero que veña todo ben, iso por suposto. Que veña todo ben. Porque San Ramón de Bealo é unha romería de 7 estalos, entón hai que vir todos os anos aquí. E por aquí de onde vimos? Vimos da Coruña. Da Coruña, e tamén cantos anos fai que vimos aquí a San Ramón de Bealo? Pois alrededor de 40 anos. 40 anos? 40 anos. Porque alguén pediu por vostede ou alguén sabe alguén que pedise por alguén? Non, porque dice que San Ramón é o santo dos... Por o noso neto. Polo noso neto. Saiu todo ben? Todo perfecto. Sígueme a cámara, Ramón, porque aquí tamén hai moita comida e tamén hai por aquí, porque esta é a única romaría campestre que se celebra ininterrumpidamente dende 1756. Así que imos ver, vimos antes como estaba a comida por aquí, ahora imos ver como está por aquí. Estamos aquí no San Ramón a armar unha festiña un pouco pequena con 4 compañeiros, sei lá o que quer. Canto tempo fai que vimos aquí a San Ramón de Bealo? Bueno, levamos toda a vida, coño. Sí. Temos 60 anos e aquí estamos aí. 60 anos desde que se naceu, xa desde que se naceu. Xa nos traían os vellos, somos ancestros. O cociñeiro tamén probará a comida, ou que? Home, claro, é o primeiro, home. É o primeiro para que saia boa. Tousiña e viño que non falte, Iso é verdad. Cheu, aquí vides preparados e todo, Hombre, estamos aquí, somos profesionales. Canto tempo fai que vides aquí a San Ramón de Bealo? Desde que era pequeno. Sí. Con meus pais, ahora saca pandilla, con fillos que andan por aí. Teñente aquí de cociñeiro, e comer que? Sexy, cociñeiro sexy. Xa miro. Pero e comer que, deixante ou... Sí, xa contamos un pincho, ahora o plato fuerte o pulpo. Digo eu, o cociñeiro tamén probará a comida, ou non? Hombre, o primeiro, por supuesto. Xa eres o segundo que me di que ten que ser o primeiro que probar a comida. É que se non... Como se pasa aquí en San Ramón de Bealo? Aquí, se pasa na festa? a riostra. Si bebes un pouco ben, si non bebes nada, pasa algo aburrido, claro. Rapaz, si bebes, non conducir. Aí está a mensaxe. Ata cando vai durar hoxe o día? Eso nunca se sabe. Ese como ir ao mar. Sabes cando sales, non sabes se vas a volver. Non dando voltas. Pero bueno, aquí xa ides rematando o que a comida, tal, sí, o postre, xa trouxemos todo preparado. De maravilla, vimos todos os anos. Sí, dende cando veñen? Cando eu era xa rapaza. Eu xa rematei, macho. Listo. Bueno, faltan os chupitos. Faltan os chupitos. Pero aquí ainda sobra comida. Ves por aquí tortilla, ves... Eso é para a noite, porque nós seguimos. Iba a dicir eu, ata cando dura o día de hoxe? Agora descansamos un pouquiño e despois a noite volvemos a seguir. A seguir comendo? E a festa que? A festa tamén, cando empeza a orquesta nos vamos a bailar. Dende que hora viñeron por aquí? De aquí, pois desde as 11:30 da mañá. 11:30 da mañán. E quen puxo a mesa? Home, este servidor, máis o chavalinho que o dali... Pensei que ibas a botarlle flores a outro. No. Aquí ainda sobra comida ou non? Si, home, para a merenda e para a cena. Iba a dicirlle eu, ata cando dura o día?
O día digo hasta que se vai ir de noite. Claro, pero entendendo o día no seu completo. O día de festa, Sí. hasta que teñamos anos. Pásase moi ben, hai que vir aquí e disfrutar o día. Cuestión de traballo non veño todos os días, pero se puede todos os ser- días non, todos os anos, pero se pudera vir todos os anos viría. Dende que hora viñamos por aquí? Eu ás 9. As 9? A 9 menos cuarto. Pero por que fixo falta vir tan Porque cedo? vin enjardar o sitio. Estes viñeron ás 12 e pico. Bueno, aquí ás 12 pico, claro. A unha. Pero quizás se las fixeron a comida ou que? Bueno. Nos traíamos a comida, nos traíamos a comida. Bueno, que tal aquí en San Ramón de Bealo? Ben, está fresquiño, non fai un calor así abafante. Que din por aquí, que din por aquí? Sí. Que non veñan moito que senón quedamos en mesa. Quedamos sin mesa, sí. Mellor que veñan poucos, así nós temos a nosa mesa. Durante canto tempo levamos vindo aquí a San Ramón de Bealo? Eles máis anos, eu pouco, que son, fai pouco que son da familia. Queres un fillo varón, hai que vir a San Ramón. Eso mismo. Pola nosa banda, imos rematando en Boiro, en San Ramón de Bealo. Non sen antes, Ramonciño, noso cámara, felicidades, que hoxe tamén é o teu santo. E vostedes, o de sempre, se queren que vayamos gravar a súa festa, invítenos para que o ritmo non decaia neste verán. Chame o número que aparece en pantalla, o 986 710 741, ou manden un correo ao de festaenfesta@canalriasbaixas.com. Vémonos na próxima festa. Programa ofrecido por... Hombre, non era sin tempo. Pasade. Ya verán que artista do de Rías Baixas. Pillásteme de sorpresa facendo uns selfies para os meus followers. E mirados de Rías Baixas, que cociña me puxeron. Ábrete, mi amor. E mirade que baño me puxeron. Ai, Rías Baixas cambiou a vida e o grifo por unha mangueira. Trae para acá. Esta, mi amor. Esta non, a outra. Arriba. Que en Driver estamos tan seguros de nuestros puntos de control y capacidad de trabajo que hemos decidido someternos a una prueba de confianza ciega. Y es que en Driver nos tomamos muy en serio el mantenimiento de tu vehículo con los sistemas de control más avanzados del mercado. Driver, somos exigentes porque tu seguridad lo merece. Para que alcanzar tus metas sea más sencillo, Deporte Rodas se mueve contigo. Ven a descubrir nuestro catálogo y lo último en bicicletas eléctricas. Ya seas un profesional, amateur o la señora Lola. Sácate de diante, rapaz. Habráse visto. Seas el ciclista que seas, Deporte Rodas está contigo. Déjate asesorar en tu próxima compra y ven a visitarnos en Avenida de Cambados La García. Deporte Rodas. Conquista tus metas, sean las que sean.